Dende este pazo de San Pedro de Greixoa ou Casa dos Sánchez, queremos conmemorar o día 8 de marzo, Día Internacional da Muller. No mundo rural galego, a muller estivo sempre relegada a un segundo plano, pois incluso a vida das mulleres nobres se resumía en procrear e pouco máis, xa que ata os documentos importantes tiñan que firmalos ca asistencia do marido, do pai, do irmán ou do home responsable da casa na que habitaban. Eu, hoxe, Día Internacional da Muller, quero lembrar esas voces femininas que foron facendo historia dende un silencio paseniño. Na década dos 70 do século XX quedou constituído o Día Internacional da Muller, 8 de marzo, que se viña fraguando dende 1911. Dende a antigüidade, a muller foi protagonista da historia, pois temos mulleres ilustres e destacadas en todas as épocas do noso devir histórico, cada unha dende a súa perspectiva, por defender eses dereitos inherentes a todo ser humano que cada unha de nós debemos levar implícitos no noso ser interno. As mulleres tiramos da historia e da cultura, cambiando a evolución da vida mediante a literatura, a arte, a loita armada e os traballos que para soster a economía do fogar tivemos que cargar ás nosas costas, sendo moitas veces esquecidas polos libros de texto. Neste día tan importante, quero lembrar a todas aquelas heroínas que fixeron avanzar a humanidade, cos seus logros e, en especial, vou facer mención de algunhas das nosas galegas que co seu ímpetu se lanzaron ao progreso, deixando atrás os estigmas dun pensar anquilosado. Exeria, monxa que viviu no século IV e que publicou un libro de viaxes que leva por título Itinerarium Egeriae. María Castaño, que no século XIV defendeu os dereitos dos labregos. María Pita, heroína da loita contra os ingleses na Coruña. Rosalía de Castro, unha voz universal das nosas letras que falou da nosa terra na nosa lingua. Francisca Herrera, a primeira académica electa da Real Academia Galega. Emilia Pardo Bazán, escritora, xornalista e catedrática de literatura contemporánea. Felicia Auber, xornalista e activa defensora do acceso da muller á cultura. Elisa e Jimena Fernández de la Vega, primeiras licenciadas galegas. Concepción Arenal, diplomada en Dereito, xornalista, poeta. E Manuela Pico Barreiro, licenciada en Farmacia, que foron universitarias a finais do século XIX e principios do XX, cando era impensable que unha muller puidera facer unha carreira universitaria. A nosa valdeorresa Consuelo Rodríguez López, Chelo, que traballou pola liberdade a través da loita armada. Maruja Mallo, que destacou como filósofa, revolucionaria, librepensadora e artista. María Barbeito, mestra pioneira na renovación pedagóxica do século XX, seguidora de María Montessori, defensora da empatía no proceso de construcción de coñecementos e da relación entre saúde física e mental dos cativos e cativas. A miña admirada profesora de Historia Moderna, Ofelia Rei Castelao, admirable e incansable traballadora que tamén fixo estudos e publicacións sobre a muller na historia de Galicia. A vianesa Nieves Fernández Vidueira, de Quintela do Pando, que ademais de nai é gandeira, artesá, empresaria e escritora, e que foi distinguida co Premio ao Mérito Agrario no ano 2010. Xela Arias, muller de gran sensibilidade social, a que este ano lle dedicamos o Día das Letras Galegas. Ademais de todo isto, asistimos a unha época importante da historia da humanidade, pois parece que a cristiandade avanza do man do Papa Francisco, xa que é o artífice da reforma da Igrexa en campos tan diversos como a economía, as finanzas, a administración, os tribunais eclesiásticos, o dereito canónico, as comunicacións sociais, a sanidade, o laicado e a familia. Ademais, asistimos ao acceso da muller ao acolitado e ao lectorado, a través da reforma do Canon 230 de Dereito Canónico. E tamén somos testemunhas do nomeamento da relixiosa Natalie Beth Quart como subsecretaria do Sínodo de Bispos, con dereito a voto.
Parece que a evolución da humanidade fai que vayamos progresando en busca da igualdade que implica tamén complementariedade e respeto mutuo dentro da gran pluralidade que se fai presente no mundo actual. E para rematar, direi que nacemos como seres humanos e chegamos a ser persoas, homes e mulleres, acadando complementariedade e respeto mutuo dentro dunha igualdade inherente a todas as persoas do mundo. Moitas grazas.